Hola, que tal? Como están? Con catro analistas analizaremos a situación política en Santiago, en Galicia e no resto de España. Acompáñanme María Sierra, que tal, María? Hola, que tal? María Sierra é abogada, Pepe Arias, que tal, Pepe? Hola, moi boas. Pepe, editor, e tamén Jano Leis, que tal, Jano? Hola, pois ben, catedrático de secundaria, e Ana Martínez, que tal, Ana? Hola, moi ben. Ana, compañeira, delegada da Axencia EFE. Ben, pois como acostumamos a facer, empezamos polo máis próximo, que é Santiago, e a semana pasada, o sábado concretamente, aprobáronse en pleno no Concello os orzamentos para o ano 2017. Desta vez, pois houbo menos problemas para sacalos adiante, pois tiveron o apoio do BNG e tamén a abstención do Partido Socialista, só votou en contra o Partido Popular. Os orzamentos ascenden a 103 millóns de euros aproximadamente, son 3 millóns máis que o ano anterior, en eles inclúese tamén parte das inversións que veñen de Europa, o EDUSI, sobre todo eso para investimentos, e bueno, eu o que quería comentar cos analistas era pois si hai esta nova situación. Non sei se queren facer unha valoración un pouco dos orzamentos, pero casi me interesa máis, porque os orzamentos é a aprobación inicial, despois será a definitiva, cando pase o período de exposicións, aínda queda un mes ou mes e pico mellor para tratalos máis polo miúdo. Eu agora, neste momento, me gustaría pois que me comentasen a ver como ven eles esta nova situación que se está no Concello, se é algo que só afecta os orzamentos ou se pode decir que BNG e PSOE pois xa deixan de ser oposición ou son oposición a medias. Pepe, tú que coñeces ben a casa esa por dentro. Bueno, a ver, eu penso que o que se demostra é unha capacidade de diálogo e de negociación, non? Porque lembremos que é a terceira cidade que ten os orzamentos aprobados, tan só por detrás de Vigo, que ten Abel Caballero unha maioría absolutísima, e de Pontevedra, onde a Marea tamén foi decisiva á hora de que Lores puidera ter os orzamentos aprobados, non? O resto de as outras catro das grandes cidades siguen, bueno, pois aínda pendentes dese debate. Son orzamentos expansivos, como ti comentabas, 3 millóns de euros máis, que redundan, bueno, pois en políticas sociais, sobre todo tamén en pensar un Santiago cultural e tamén en humanizar a cidade, non? Hai unha partida que vai destinada para cubrir os parques infantís, que parece unha idea interesante, sobre todo tendo en conta o que chove nesta cidade. E bueno, o EDUSI tamén fai que se fagan obras que estaban pendentes dende fai moito tempo, como a obra de Castrondouro, a rehabilitación de Castrondouro, e eu penso que nese sentido vai a ser positivo, non? Sí que é certo que Compostela Aberta tiña unha ventaxa para negociar importante, que vén dada precisamente pola anomalía de que teñamos tan só 24 concelleiros, porque o PSdeG non ten un, hai un acta que está sin cubrir, pero a min a verdade é que tamén me sorprendeu para ben a actitude de Paco Reyes, non? Paréceme unha actitude distinta, non? Que últimamente eu o vía moi equiparado ca posición de Agustín Hernández, pero neste caso, neste debate, sí que, bueno, ofreceu outra imaxe e eu penso que iso é positivo tamén para que se diferencien as posicións dentro da oposición. Pero ao mellor un pouco ese cambio de posición tamén se debe ao que estabas comentando, que o ter un concelleiro menos xa non é determinante a súa bueno, situación non dentro do concello, e antes, é que realmente antes estaba exercendo casi como máis oposición casi que o PP, non? Bueno, non o sei, pero eu penso que é unha boa senda, non? Que esa maioría alternativa que se conformou, que é unha maioría plural de 16 concelleiros, bueno, 15 por esa anomalía, cheguen a acordos e debullen a cidade, non? A min paréceme positivo que Compostela volva á normalidade e que se poidan desenvolver políticas. A ver, Jano. Bueno, vamos a ver. Eu analizaría a cuestión desde tres puntos de vista. Vamos a ver, primeiro, desde o punto de vista dos resultados, eu creo que é positivo que haxa un acordo e que, polo tanto, haxa goberno. Eu creo que desde o punto de vista do interés xeral da cidadanía. Desde o punto de vista do funcionamento dos partidos, do comportamento dos partidos políticos, bueno, pois eu creo que cada un estivo no seu papel. O Partido Popular exercendo a oposición. Eu creo que o voto do BNG, por moito que se diga, eu creo que é simplemente unha contraprestación polos servizos prestados na cidade de Pontevedra. No caso do Partido Socialista, bueno, pois creo que ten tamén bastante que ver coas propias eivas dentro do grupo municipal socialista. E todo o demais que eu creo que forma parte de, diríamos, do agardable. Desde o punto de vista do seu contido, a miña pregunta é. A conclusión fago en forma de pregunta, non? Son estes os orzamentos que necesita unha cidade como esta, que dende o meu punto de vista, e non creo que non peco de ser catastrofista, non? Unha cidade que está en estado de postración. Si alguén neste momento alguén destacara algún dato relevante, algún proxecto estrela neses orzamentos, que mo diga, se hai algún proxecto que poderemos considerar estratégico para unha cidade que neste momento se está quedándose outra vez reducida prácticamente a unha cidade levítica. Eu non o vexo. E a proba está que o único que se destaca de todo isto é que se aprobaron os orzamentos. Pero ninguén destaca, ninguén salienta ningún dato relevante deses orzamentos. Eu creo que son uns orzamentos máis que unha capacidade de diálogo, eu creo que é unha aproximación de posicións froito dunha debilidade política xeneralizada. Dende o meu punto de vista, creo que non hai, siga sin haber, un proxecto de cidade, un modelo de cidade, pero que eu fago extensible ao conxunto das forzas políticas. Non hai modelo de cidade. Hai simplemente unha aproximación de ideas pola debilidade na que está cada quen e pola falta de proxecto político. E isto a min, dende ese punto de vista, me parece un dato enormemente preocupante para unha cidade como esta que, con respecto a outras cidades, polo menos do que poida ser o eixe atlántico, me parece que é unha cidade que se está quedando, ademais que non acaba de ser nin siquera esa capital de Galicia que lidera un proxecto de país que tamén desde o punto de vista municipal é un papel que lle corresponde á cidade de Santiago e que o tivo a cidade de Santiago. Quen era a referencia cultural de Galicia, por exemplo, fai uns cantos anos? Era Santiago de Compostela. Pero sí, eso non está en riba da mesa. Dende ese punto de vista me parece que son uns orzamentos que simplemente un acontecemento político máis, pero que en principio non vai provocar unha auténtica transformación dunha cidade que o necesita como agua de maio. Ben, María, decía eu, que ao mellor ahora a oposición variou o seu papel e si queda solo o PP realmente como oposición. Bueno, la situación del PSOE en estos momentos es una situación excepcional, entonces tampoco podemos de eso, creo yo, hacer una lectura definitiva, habrá que ver, ¿no? Porque efectivamente al tener un concejal menos en estos momentos, por tener libre ese acta, pues no cabe duda que la fuerza o la presión que puede realizar es diferente y eso puede haberle llevado a tener un comportamiento distinto al que pudiera tener en otra condición. En cualquier caso, yo sí que estoy de acuerdo con Jano, porque además coincide que la última vez que estuvimos aquí hablamos de este tema y los dos hablábamos de varias lecturas a la aprobación de los presupuestos. Una, la que decíamos, que lo reconozcan o no lo reconozcan, ha sido un cambio de cromos, sin ningún tipo de duda, con respecto a Pontevedra. Dos, que esta aprobación nos lleva, dado que todavía ahora se abre un trámite, a que entre unas cosas y otras nos metamos en el mes de abril sin que verdaderamente podamos decir que estén aprobados definitivamente y lo peor de todo es que todas las personas que hablan de los presupuestos de Santiago hablan del hecho en sí de que se han firmado, del hecho en sí de que se han aprobado, del hecho en sí de que han, entre comillas, salido hacia adelante, como si fuese eso, huir de una situación, pero nadie habla del contenido de los presupuestos de Santiago, nadie habla de qué es lo que va a suponer para Santiago teniendo en cuenta o partiendo de la situación que vive la ciudad. Y eso es lo que yo comentaba la última vez que estuvimos aquí, que me preocupaba, que es en definitiva lo mismo que ha comentado aquel día y otra vez ahora Jano, ¿no? Decía nuestro compañero de tertulia que se iba a tapar, ¿no?, a cubrir los parques de la ciudad. Hombre, con todos los respetos, que a mí todo lo que sea bueno para cualquier sector de la ciudad, entre los que están también los niños, las familias con niños, etcétera, lo aplaudo, pero que eso sea lo único que se pueda decir es... Bueno, dixen máis cousas, non quería interrumpirvos. No, pero eso en concreto. Pero logo tamén quero responder o que dixo Jano e o que estás dicindo. Es estás dicindo ti. Es bastante lamentable. Y los que somos de Santiago de toda la vida, por decir una expresión que ahora se utiliza tanto, ¿no?, de lo de Coruña de toda la vida, Pontevedrés de toda la vida, bueno, pues Santiago también los hay de toda la vida. Efectivamente, el Santiago de mi niñez, por ejemplo, y el Santiago que yo vivo hoy, lamentablemente no tiene nada que ver, y digo lamentablemente porque es la sombra de lo que fue. O sea, esta ciudad no tiene pulso, esta ciudad no tiene vida, esta ciudad se muere y es enormemente entristecedor verlo. Y tener esa sensación, pues yo lo digo a la primera, de que parece que nadie hace nada, o me incluyo, o que no hacemos nada para evitarlo. Yo no me dedico a la política municipal, yo soy una humilde trabajadora de un sector autónomo, que es la abogacía, y por lo tanto quizá no debiera de hacer una crítica que no fuese constructiva y por lo tanto que no fuese acompañada de una solución. Efectivamente no la tengo, pero el análisis sí que lo tengo claro, y es que no me gusta nada la ciudad que veo y no me gusta nada la carencia absoluta de soluciones por parte del grupo político que en estos momentos debiera de estar encabezando ese cambio, ese giro radical que la ciudad necesita de máxima urgencia, que en este caso es la Marea Compostela Aberta, que es quien tiene la alcaldía de la ciudad. A ver, antes de darlle a Ana, que, a ver, Pepe quere contestar algunhas cuestións, non? Sí, a ver, a primeira é que, claro, cando nas deputacións, por exemplo, o PSOE e o BNG chegan a acordos, tamén, por certo, cos deputados provinciais das Mareas para poderle chegar a acordos, eso non se fala de unha contraprestación, nin dun intercambio de cromos, fálase dun acordo político, non? E eu penso que o que vivimos en Santiago de Compostela é un acordo político. Sí que teño a sensación de que Carmela Silva, de que Lara Méndez teñen menos problemas á hora de aprobar os orzamentos que os problemas que ten Martiño Noriega, que os problemas que ten Jorge Suárez, ou que os problemas que ten Xulio. No, pero creo que aquí falaban concretamente do caso de Pontevedra, no, non? Pero, de que pero houbo... sí, bueno. pero simplemente por puntualizar iso, non? E quero dicir, e logo despois tamén eu penso que hai unha radiografía que se fai moito focada ás mareas e se fai das cidades que gobernan as mareas unha cuestión de política galega, precisamente para desgastar ese espazo político de cambio que evidentemente ten nas tres alcaldías os seus principais baluartes, non? Eso evidentemente non o vamos a negar. Eu penso que hai cousas deses anos dos que falaba antes Jano, non? De éxito, que son tarefas pendentes que ten este goberno. A intermodal é unha delas, que por certo, a desbloqueou este goberno. Despois falaremos da depuradora. Tamén sí. É un elemento que está intentando desbloquear este goberno. Entón, eu penso que sí que hai políticas de fondo que se están plantexando e que están enriba da mesa. Os datos de turismo, por exemplo, evidencian que Compostela non é esa cidade triste, que a Compostela veñen moitas persoas de moitas partes do mundo precisamente a coñecer a cidade, non? Entón, eu nesa catástrofe permanente sí que non estou instalado. Eu vexo que Compostela ten evidentemente eivas, moitas delas herdadas, pero eu sí que vexo que se están poñendo solucións enriba da mesa e que aínda non chegamos ao ecuador da legislatura. Entón, hai moitos cartos de fondos europeos que veremos a repercusión que teñen na cidade dentro dun pouco tempo. Non falaba do Castro Andouro, falaba tamén de Triacastela, quero dicir, veremos aí actuacións concretas sobre a cidade. Seguramente non vexamos unha gran obra. Sí que é certo que a intermodal entra dentro dese modelo. Pero claro, eu me fago unha pregunta. A cidade da cultura, por exemplo, exactamente para que sirve? Quero dicir, é un pozo de cartos públicos que non sirven para absolutamente nada. Entón, eu penso que tamén temos que mudar o modelo de prioridades, baixar máis aos barrios, ver que equipamentos fan falta e a partir de aí Ben. construir un relato de cidade distinto. A ver, Ana, que quedas ti nesta primeira ronda. Quedo eu, pois eu penso que un pouco tras escoitarvos a todos, que evidentemente hubo un acordo político en Pontevedra, outro aquí, pero sin o primeiro non creo que tivera sido posible o segundo, e supoño que o que aconteceu en Compostela é unha aproximación puntual para sacar as contas adiante, que non creo que vaya a ter reflexo en outras cuestións posteriores que se teñan que adoptar. E neste caso era a única maneira de que este goberno de Compostela Aberta teña de demostrar cal vai a ser as súas políticas a exercer de verdade, porque de outra forma a cidade continuaría, supoño que iría languidecendo, porque sin as contas é o mesmo que lle acontece a Xulio Ferreiro na Coruña e a Jorge Suárez en Ferrol, que é o que alcalde de Ourense comentabas. do Partido Popular tamén. Tamén. Que non aprobou orzamentos nin o ano pasado. Bueno, non sei se que pasamos a outro tema que tamén está ligado con Santiago, por suposto, e con estes orzamentos tamén debería estar en principio ligado, porque a estación depuradora que primeiro estaba na Silvouta, que está na Silvouta e agora vai a facerse no Souto, pois require apresurarse para poñela en marcha, pois os fondos europeos, que creo que cubren o 60% do custe desta obra, pois caducan, e xa hubo un aprazamento do 2020 ao 2023. Pero é necesario poñerse xa mans á obra porque senón poderían perderse. Creo que, bueno, a Xunta pois xa anunciou que aportaría o 20% e o Concello está falando do 15%, pero creo que aínda non o ten decidido do todo, non? Calquera, quen, Pepe, tú mismo. Bueno, a ver, eu penso que estamos nun dos temas precisamente que toca desbloquear, non? E precisamente onte Agustín Hernández nunha tertulia doutro medio de comunicación recoñecía que precisamente ese cambio de ubicación xerara demoras en relación ao anteproxecto que se presentou na época de Conde Roa, non? Eu penso que hai que buscar o mellor modelo a nivel tecnolóxico, que daquela, bueno, ten un modelo desfasado que iso repercute no impacto, sobre todo nos metros cadrados da ubicación. En Ourense, a depuradora que se está estudando, que é para 350.000 habitantes, bueno, pois son 25.000 metros cuadrados e no anteproxecto están 100.000. E aparte non ten en conta a cuestión de Ames, o feito de que sexa limítrofe con Ames, iso pode ter problemas que son ecolóxicos e que de algunha maneira se precisaría que estivera tapada precisamente para que non houbera problemas de olores. E despois tamén hai un problema de seguridade xurídica, non? Porque comentaba xa Anduro, o concelleiro, que hai petróglifos e pode haber un problema patrimonial si eses petróglifos se destrúen, non? Porque temos tamén o problema que hubo en Xixón, onde mandaron parar unha obra que se iniciou, non? Entón hai ese problema de seguridade xurídica. Eu penso que o que hai que facer políticamente é acelerar os tempos o mellor posible. Hai unha cuestión técnica que aí serán os técnicos os que terán que falar, e a mellor depuradora, ca mellor tecnoloxía, cunha tecnoloxía punteira para desbloquear esta situación que, como digo, unha situación que vén herdada. Sí, Jano. Bueno, esto da depuradora me parece que tamén é unha historia que empeza a cheirar un pouco. E é unha depuradora, que se supón que trataría tamén de evitar os cheiros. Vamos a ver, eu creo que hai que facer historia do tema da depuradora, porque hai moito tempo xa, eu creo que no goberno bipartito, bueno, tampouco hai tanto tempo, a aposta que había pola depuradora era a construcción dunha depuradora na Silvouta. E, dende todos os puntos de vista, incluso de impacto medioambiental, era a mellor das solucións e estaba prácticamente pechado. O convenio estaba prácticamente pechado. Que pasa? Había un grupo veciñal que foi o que planteou os problemas e eso levou e utilizouse políticamente, electoralmente, de feito, en grande medida, a perda daquel goberno bipartito PSOE-BNG ten moitísimo que ver con isto, porque os resultados electorais, todos recordaremos, aquelo se perdeu, porque houbo unha baixada de votos importante do BNG, e alí se reflectiu abertamente nesa posición de moita xente que deixou de ir votar. Foi utilizado electoralmente polo Partido Popular para gañar as eleccións, e isto axudou a gañar as eleccións. E optouse por outro modelo, que foi o da construcción en outro sitio, donde o impacto medioambiental é infinitamente superior. Todo aquel que coñeza aquela zoa sabe perfectamente de que isto así é. Houbo advertencias, me lembro, creo que nos podemos lembrar todos, por parte do goberno daquela, do goberno bipartito, de que coidao que se esto se retrasa hai un risco serio de perder as subvencións europeas. Insisto, por razóns puramente electorais, aquelo se modificou radicalmente o proxecto, e, como todos sabemos, logo se asinou un convenio que foi impulsado polo alcalde anterior do Partido Popular, por Agustín. Todo hai que dicilo, naquel convenio impulsado por Agustín tampouco figuraba ningunha cifra concreta da aportación por parte do Concello de Santiago. A mesma eiva que está detectada hoxe, porque tampouco aínda non está clarificada cal é a contribución que vai facer o Concello de Santiago a este convenio. Por lo tanto, é unha situación que efectivamente, como ti dis, vén herdada, froito de, bueno, pois de manexos puramente, de manipulacións puramente electoralistas e que se xenera un grave problema, porque non solamente hai impacto medioambiental, sino que efectivamente alí hai petroglifos naquela zona e posiblemente o tema se retrase un pouco máis do que está previsto e volva a haber un risco serio de perder a subvención, o cal sería unha enorme traxedia. para esta cidade, porque eu creo que é unha das asignaturas pendentes precisamente da cidade. Eu creo recordar que na Silvouta a xusticia lle deu a razón aos veciños. Sí, entón, sí, é certo. por eso houbo que buscar. Sí, é certo. Sí, é certo. Sí, é certo. Yo lo iba a comentar ahora. Sí, é certo. Ese Aquí, María, tema que sí. finalizó con una sentencia en la que le dieron la razón a los vecinos sí, pero y por lo tanto. Bueno, pero eu deixa bastante que duvidar cal foi o posicionamento oficial do Concello de Santiago á hora de defender E outra os intereses cousa, eu penso que Bien, pero la resolución Sí, está ahí, evidentemente hai que acatarla. Pero a resolución, eu penso que entra máis no propio anteproxecto sí, e non tanto na ubicación. Eu penso que a ubicación é outro debate. Sí. Bien, en cualquier, sí, no, yo lo que iba a decir que en cualquier caso y además de la posibilidad de pérdida de los fondos europeos, lo cierto es que nos encontramos con un río Sar que es el más dañado en estos momentos de la comunidad autónoma gallega, el más dañado, y que eso hay que también conjugarlo con otras circunstancias tales como la posible aparición de petroglifos, quiero decir, vale. No, posible no, que é real. Vale, aparecieron, vale, pero me refiero a que según los estudios arqueológicos se cree, o sea, hay bases para pensar que aparecerán más una vez que se vayan a realizar la obra, vale? En cualquier caso, eso habrá que conjugarlo con un daño que también es cierto ya, y es el que se le está realizando al río Sarela, que en estos momentos lamentablemente es una cloaca, vale? Por otro lado, decía nuestro compañero de tertulia que esto deriva ya del gobierno del Partido Popular. Bien, siempre estamos mirando para atrás y buscando culpables en otros que no seamos nosotros. Yo no dudo que derive, porque como bien decía Jano, esto es histórico, pero lo que también es verdad es que en estos presupuestos la partida destinada a posibles expropiaciones necesarias para llevar a efecto esta obra, que son 70.000 euros, se ha incluido a petición del Partido Popular. Es decir, Compostela Aberta ni siquiera lo tenía en cuenta. De la misma manera, también tenemos que recordar que, así como en años anteriores estaba previsto en los presupuestos estatales una partida para la realización de esta obra que se considera que alcanzará cuando menos los 73 millones de euros, en los últimos ni siquiera consta. ¿Y eso a quién le corresponde? ¿Quién tiene que echar ese pulso? ¿Quién tiene que luchar por los intereses de Santiago? Pues evidentemente quien está ahora. Quien estuvo ya hizo lo que tenía que hacer y ya no está por no haber hecho las cosas a lo mejor como debieron de hacerlas. Pero yo creo que lo de mirar para atrás y decir esto ya viene de... A mí como ciudadana me da igual de dónde venga. A mí lo que me importa es A, que no está ni en camino de que se solucione. B, que lo que se iba a hacer en el 2020 se realizará en el mejor de los casos en el 23. C, que mientras tanto el río Sarela sufre una gravísima situación que puede llegar a ser incluso irreversible. D, que se pueden perder los fondos europeos destinados al efecto. Es decir, yo creo, quizá por la profesión que tengo, que considero que acostumbramos a ser los letrados muy pragmáticos porque nuestra profesión consiste en intentar solucionar problemas de los demás, yo creo que lo que deberían de hacer es dejar de echarse la culpa a unos a otro y buscar disculpas y dar soluciones. Y yo la solución, honestamente, no la veo, ni por Compostela Aberta, ni por las personas que apoyan a Compostela Aberta, que en este caso ha sido el PP en los, perdón, el PSOE con la abstención en los presupuestos y el Bloque con la aprobación. Eso es lo que yo veo. A ver, Ana. A mí xa me parece a alta velocidade e o AVE co cambio de datas que hai 2020, 2023 e creo que, bueno, como decían todos eles, unha vella demanda que sigue levándose por un goberno e por outro, porque é certo que a consignación presupuestaria non estaba en ningún deles, a ralentí co risco serio de perder esas axudas europeas que son importantísimas. Sin o cal é inasumible. Hombre, el 60% nada más y nada menos de un presupuesto de semejante cantidad de dinero, fíjate si es antes, a ver, relevante. A ver, eu penso que tamén hai unha contradicción entre que Agustín Hernández diga que non puido aportar nada. os orzamentos de Compostela Aberta e que despois esa partida este incluída gracias ao Partido Popular. Eu penso que é Foi quien unha contradicción. La petición, el Partido Popular, para que se recogiesen esos eu penso que iso é euros. Porque unha contradicción. Esta situación. E logo, se me permites, eu penso que tamén hai outro elemento que ten que ver precisamente con que mudar a ubicación pode conlevar perder os fondos europeos, que é algo que este goberno ten que xestionar e que lle vén herdado por un protocolo do señor Conde Roa. Entón, quero dicir, este goberno que está intentando é axilizar eses plazos. Sí que é certo, por exemplo, un tema que non saíu, que ten que ver ca propia previsión económica. Eu teño a sensación de que obrar en granito vai a ser moito máis caro que o que está posto nese anteproxecto, pero o que falla e o que é precario é ese anteproxecto que non ten en conta, a cuestión de Ames, que non ten en conta que en Ames hai veciños e veciñas que se poden ver afectados polo que aconteza nesa depuradora nosoutros, non? Claro, son problemas herdados que evidentemente se non se xestionan agora e se non se busca que o impacto ecolóxico sexa menor, facendo unha depuradora cuberta, evidentemente pode facer que eses cartos europeos se perdan. Eso é o que hai que intentar frenar neste momento. Yo repito la sensación, y hablo como ciudadana, no como política, que no lo soy, que estar mirando siempre para atrás es como las personas que a estas alturas a nivel nacional están echando la culpa de todo a Zapatero, y poco falta que digan que también mató a Kennedy. Quiero decir, onte Mariano Rajoy comparou a Pablo Iglesias con no sé lo que hizo Mariano Rajoy, esta persona ata a Revolución Francesa. Lo pero que sí eu penso que o que pasou fai 3 ou 4 anos na vida municipal de Compostela, sí, inflúe neste goberno. Me parece que non estamos falando pero de idades separadas. Influye, pero no justifica. Lo cierto es que, pero vamos a ver, evidentemente a administración vai lenta, pero si sí la que se están empresa dando que realizó el anteproyecto del que tú estás hablando a manifestaciones de día de hoy han sido que desde que se ha entregado está encima de una mesa y que no se ha realizado en la práctica ningún avance, ni siquiera el Compostela Aberta recogía la partida destinada a las expropiaciones que se necesitan nada más y nada menos que 11 hectáreas, que se dice muy pronto, y ni siquiera se han empezado con los trámites, ni siquiera se recogía la partida destinada a eso, que se ha introducido a petición del Partido Popular. Hombre, decir que Compostela Aberta está intentando desbloquear la situación, a mí cuando menos me parece, pues a mí me parece todo lo contrario. Vamos, como decía Ana, vamos a ter tempo para, <laughs> igual que no AVE, para seguir falando da EDAR, da Estación Depuradora de Augas Residuais, e vamos a pasar a Galicia porque tamén transcorre o tempo neste faladoiro. En Galicia, pois nos últimos días se produciu un terrible suceso, un crime, outro novo crime por violencia machista, xa houbera outro anteriormente no que vai de ano, e tamén en España, pois nos últimos días, creo que son 6, nos últimos 4 ou 5 días os que se produciron, e creo que 16, 15 ou 16 desde principio de ano. Certo que no conxunto do ano pasado reduciuse a cifra de mortos, pero bueno, eu creo que non é cuestión de fixarnos exactamente nestos números, sino no fenómeno. E eu que me pregunto e o que lles quero trasladar aos compañeiros de tertulia é si se estará enfocando ben. Parece que hoxe incluso, pois xa incluso desde Madrid, desde esa subcomisión que hai desde o propio goberno, pois están falando de buscar outras fórmulas, non, de afrontar este gravísimo problema, non? María, tú que eres experta en estas cuestións. Bueno, si mis datos no son erróneos, fueron 7 en 72 horas. Nada más y nada menos. Sí. ¿Eh? Yo mi experiencia, que aquí, bueno, sí, <laughs> antes decía que no soy política, y esto sí, casualmente es a lo que me dedico, al derecho de familia, donde está también la violencia de género. Yo tengo que decir que evidentemente es un problema sin solucionar. Y lo peor o lo más grave es que sin perspectiva tampoco, quiero decir. No hay a la vista ninguna forma de dar solución a este problema. Y dicho de otra manera, las medidas que se adoptan día a día en la práctica, hoy cuando una mujer es víctima de violencia de género, a la vista está que no son resolutivas en absoluto. O sea, las mujeres están total y absolutamente abandonadas a la mano de Dios, la suerte y el destino. Y no podemos continuar ante esta situación que es una auténtica lacra social. Es verdad que quizá la solución venga a muy largo plazo, porque habrá que empezar desde abajo, con una educación que cambie esta Genética, por decirlo de alguna manera, que parece que llevamos <laughs> impresa o innata en nuestra sociedad, pero también es cierto que mientras ese cambio no se ve, porque los niños que hoy van teniendo otra educación más igualitaria, más respetuosa, no van creciendo, tenemos que dar soluciones a las mujeres que lo están padeciendo, que cada vez son más y, ojo, más jóvenes, lo cual es escalofriante. Entonces, de nada sirve que una mujer vaya a presentar una denuncia, que sí es verdad que se ha mejorado muchísimo con respecto a lo que pasaba hace años. Yo, por ejemplo, llevo ejerciendo 21 años la abogacía, mentiría si no digo que lógicamente las cosas han evolucionado muchísimo y para bien. Los profesionales cada vez tienen mayor sensibilidad, cada vez atienden con mayor interés, atención, etcétera. Pero si no hay medios, por mucha voluntad que se ponga, con voluntad las cosas lamentablemente no se arreglan. Entonces, si un policía nacional, por decirlo de alguna manera, o un guardia civil recoge una denuncia, analiza la situación, ve que hay un riesgo elevado, pasa al juzgado, el juzgado toma unas medidas, pero luego no hay medios para continuar esa protección a la mujer, que queda en definitiva en prohibirle a un señor que no se acerque a ella y en prohibirle a un señor que no le llame por teléfono. Eso es irrisorio, porque el señor se ha visto hace unos días, creo que fueron, bueno, 2 o 3 días, con esta chica de nacionalidad ecuatoriana casada con una persona en Barcelona, ¿no? O no sé si era Barcelona propiamente, desde luego era Cataluña, provincia de Barcelona, que tenía todas las medidas de protección adoptadas, pero si hay un quebrantamiento de condena y no hay un seguimiento necesario y suficiente con medios para que ya no se llegue a hacer ese quebrantamiento, pues de nada sirven las medidas que se adoptaron. En definitiva, hay que tener, en este caso, unas medidas preventivas. No se puede actuar después de, porque después de, lamentablemente, como estamos hablando en muchos casos de muerte, el después de ella no sirve. Entonces, las soluciones tienen que ser de tipo preventivo, y la prevención en estos momentos no existe. Las mujeres están, lo repito, total y absolutamente abandonadas. Y he dicho esto de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado porque no creo que pueda culpabilizarse en ningún caso a los miembros de las cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Es un tema muchísimo más profundo que tiene que buscar una solución donde se ponga de verdad interés y medios. Ana. Eu estou de acordo con María en que hai todas esas eivas que están pendentes todavía de dar unha solución e que é un problema que necesita de colaboración de todos os estamentos sociales e ademais que é necesario concienciar sobre a necesidade de denunciar, porque hai moitas persoas que incluso todavía ahora, e pese a esos avances que si hai, siguen tendendo a xustificar determinados comportamentos e actitudes sin atreverse a dar ese paso, tanto as vítimas propiamente como calquer persona do seu entorno. Sí, é que eso que acabas de dicir de os comportamentos, xustificando os comportamentos, incluso nas enquisas que se fan entre a xente moza e Jano está relacionado moito coa xuventude, pois son terribles, non? Os resultados que dan, non? Sí. Pero vamos a ver, creo que é un problema enormemente complexo, eu aí coincido, ao mellor non no pesimismo de teu, pero sí, un certo escepticismo de que este problema non é un problema de solución a curto nin a medio prazo, e que as cousas pasan fundamentalmente pola educación, pola prevención, ademais de outro tipo de medidas que se poidan adoptar. Pensemos que nos últimos 30 anos morreron en España asesinadas máis de 2.500 mulleres en España, nos últimos 30 anos. O sea, hai unha media prácticamente de 80 mulleres asesinadas por ano. Pero tamén, e non o digo como consolo, digo porque este é un problema que excede, que trascende das nosas fronteiras, porque o problema é un problema absolutamente universal e xa non quero chegar a outros países con outro tipo de culturas, etc., pero no caso europeo. E é curioso porque as estatísticas dan uns datos de violencia de xénero, e falo de violencia de xénero que se inclúe moitas máis cousas que máis alá do asasinato, e é curioso que España reflicte as cifras máis baixas de Europa. Prácticamente Bueno, eu teño cifras da Axencia Europea de Dereitos Humanos do 2014, España está no 22% de casos de violencia machista física ou sexual desde os 15 anos, e curiosamente os países que acreditan maior casos de violencia machista son os países nórdicos, e Dinamarca, Suecia, e Finlandia, Suiza, Suecia, Francia. Suiza, sí, efectivamente, Claro, pero España en muertes es el tercero, eh? Pero ahora, claro, razóns de por qué as estatísticas reflexan eso. Por eso digo que o problema é moi complexo. Claro, que ocurre? Primeiro, no caso dos países nórdicos hai quen atribúe isto en grande medida, por exemplo, ás enormes tasas de alcoholismo que hai nos países escandinavos. E incluso de problemas de horarios e de falta de horas de espazo de ocio despois da xornada laboral. Pero hai outro dato tamén, e é que as mulleres finlandesas ou as mulleres suecas ou as mulleres noruegas ou danesas que están moi afectadas denuncian que en España hai moitas mulleres que non denuncian. Aquí eu creo que hai oculta unha violencia doméstica que non aflora, e aflora, e de feito moitas destas mulleres que son asesinadas vemos que non presentaron nunca denuncias ou que mesmo retiraron denuncias. Claro, insisto, eu creo que o problema é fundamentalmente de educación. Está na educación. O que pasa é que, claro, aquí hai políticas, desde o meu punto de vista, equivocada por exemplo, no tema de educación, a retirada de unha asignatura, como sei que a educación neste materia é unha cousa transversal, pero creo que a retirada da asignatura de Educación para a Cidadanía me parece que foi un gravísimo erro dende o meu punto de vista, porque era precisamente un dos temas no que estaba focalizada esa asignatura. Segundo lugar, hoxe mesmo reúnense no Goberno central para tratar o asunto Ministerio de Sanidade, Ministerio de Xustiza e Ministerio de Interior. Falta o Ministerio de Educación. Falta o Ministerio de Educación. E en terceiro lugar, cando se fala de educación e de afrontar o problema desde a perspectiva educativa, eu creo que non hai que reducirse ao recinto escolar. A educación é moito máis que todo eso. E eu creo que aquí ten que haber, pois, nalgún momento, un pacto, non só de estado de forzas políticas, senón algo máis que trascenda das forzas políticas, das televisións, porque claro, estamos vendo a violencia, estamos vendo en programas televisivos, permanentemente en programas televisivos donde hai unha falta de respeto. Eu saco a colación, mujeres y hombres y viceversa. Un programa que deberá de estar prohibido, porque é un auténtico atentado á dignidade das mulleres na maior parte dos casos. Todo eso está estimulando conductas e comportamentos que os rapaces interiorizan e que eu vexo nas aulas e que o vemos nas aulas. Parece que se avanza. Parece que se avanza formalmente, parece que se avanza. Cada vez hai máis campañas de sensibilización, cada vez parece que os rapaces apuntan ese día da xornada de loita ou que tal, pero logo chega a hora de verdade e no día a día e no minutos concretos estamos vendo a violencia de xénero, estámola vendo constantemente polos pasillos na maneira de comportarse e de relacionarse rapaces e rapazas. Claro. E os modelos moitas veces están inducidos por outro tipo de axentes sociais que non é precisamente a escola, nin son, por suposto, na maior parte dos casos as súas familias, non? Bueno, eu creo que este é un tema complexo, tremendamente complexo, Bueno. e que a solución vai requerir muy brevemente, vai requerir algo máis que cuando tú sales del juzgado con una mujer y dictan un auto y efectivamente acuerdan las medidas de protección y sale del juzgado él con una medida de prohibición de alejamiento y tal, y te llama por teléfono y te dice: acabo de llegar a casa, mira, es que está aquí aparcado delante del coche. ¿Qué haces? ¿Qué le dices? Entonces, no es que yo, que tú me conoces un poco personalmente, sea pesimista, porque al revés, soy una persona que me considero muy conciliadora y optimista, pero es que verdaderamente tú como letrado te sientes total y absolutamente impotente, porque dices, es que no puedo hacer nada por ti, y es muy triste decirle eso a una clienta. Pues que la situación es esa, es una sensación, concretamente, si lo tengo que definir, de que la situación es inabarcable. Impotencia. Rematamos. Y eso genera impotencia. Rematamos, estamos vendo imaxes de rapaces que agreden outros rapaces, de rapazas que agreden a rapazas, estámoslo vendo en imaxes grabadas en Twitter. A ver, eu Imaxes porque se gravan, pero habrá moitas que non se gravan. Moitas máis que non se gravan, Sí, esto estámoslo vendo A ver, rematamos esta con Pepe. Tres chíos, non? Eu penso que ti antes comentabas algo, Jano, que é importante, que é o papel que teñen os medios de comunicación. Moitas veces vemos un relato morboso que, por exemplo, non se dá pois nun atraco pois non se entra a dicir que a persoa atracadora pois tiña problemas familiares para chegar a fin de mes, e iso é algo que se fai recurrentemente no caso dos maltratadores, non? Existe como unha especie de normalización e de que había algo sentimental. Exacto, se xustifica, e eu penso que aí habería que facer un protocolo para definir claramente como se teñen que tratar estes casos nos medios de comunicación. E logo despois tamén hai un problema material, non? Falabas da policía, eu penso que a policía ten que ter recursos, hai outras medidas como o salario da liberdade para que unha muller poida abandonar a súa casa e poida facer a súa vida nun tempo no que consiga reintegrarse no mercado laboral, que é algo que moitas veces non se consigue. E logo eu penso que as políticas de xénero se teñen que focar dende un punto de vista transversal, non? O que ti comentabas, que teña que ver ca educación, que teña que ver ca sanidade, que teña que ver con diferentes elementos que teñen que ver ca violencia machista, porque senón non vamos a poder seguir avanzando. Eu penso que a parte material é fundamental. As campañas que está facendo a Xunta de Galiza últimamente están moi ben, pero ten que haber un acompañamento con políticas concretas que permitan que estas mulleres salgan desa situación e que poidan refacer a súa vida sin depender, bueno, pois neste caso, do seu maltratador. El otro día, perdona. Sí, termina. No, iba a decir que hace unos días el Colegio de Abogados de Santiago entregó una medalla a una jueza de instrucción de Santiago que hace una labor impresionante como jueza, que es Ana López Suevos, y se refirió en su discurso a este tema del que estamos hablando y decía, en relación con lo que estás comentando tú, que era necesario y urgentemente necesario que existiese un protocolo, incluso, fíjate, para los letrados, porque es lamentable, y yo puedo decir que es así porque lo he vivido en casos que yo llevo en el despacho, la actitud de compañeros hombres en sus interrogatorios a mujeres víctimas de violencias de género o víctimas de delitos sexuales, en donde faltan absolutamente al respeto en su forma de interrogar, en donde están volcando la culpa, en donde están juzgando moralmente a la mujer, en donde están poniendo en duda cómo eso no es su vida, su comportamiento, su actitud, qué pudiste hacer, qué no pudiste hacer, cómo ibas vestida, cómo dejaste de ir, desenfocando absolutamente el problema que tenemos encima de la mesa. Entonces, por supuesto que es transversal y absolutamente transversal. Y cuando yo hablaba de educación, decía, y no solo los niños que están creciendo, no, también los mayores y también los que tenemos una labor como abogados, como maestros, como periodistas, como lo que sea, en donde podemos hacer mucha ayuda y a lo mejor no nos damos cuenta. Bueno, cambiamos e pasamos a España, que xa o tema do que estábamos tratando tamén, ocurriu en Galicia, ocurre en España, ocurre en toda Europa, decía Jano, e en todo o mundo. Todo o mundo peor. E tamén o outro do que falamos tamén ocurre en todo o mundo, que é o tema da corrupción política, que hoxe é un día no que as noticias, pois prácticamente as máis importantes están todas relacionadas cos xuíces, cos xuzgados. A última que se coñeceu hoxe pois foi a condena de Rodrigo Rato e Blesa polas tarxetas Black, e tamén hoxe esperábase cal iba a ser a decisión do tribunal que xulgou a Urdangarín e a Diego Torres, o seu socio, si iban a ingresar en prisión ou non. E, bueno, sobre estas cuestións vos quería preguntar. Todos sabemos xa, creo, a estas horas, que Urdangarín, pois, que a condena non é firme, porque aínda ten posibilidade de hai recurso, pero, bueno, o fiscal pedía unhas medidas cautelares de 200.000 euros de fianza para Urdangarín, 100.000 para Diego Torres, e os xuíces consideraron que non eran necesarias, non? Non sei, vamos primeiro falar de Urdangarín rapidamente porque nos queda moi poquiño tempo, non? Calquera, María, que tamén hoxe é protagonista lo hago, pero polos le he temas. la palabra tantas veces a Pepe, Si somos breves, mellor. Eh? <laughs> Bueno, pues mira, brevemente, desde un punto de vista técnico, yo creo que efectivamente es defendible la decisión de las tres magistradas, porque para adoptar una medida privativa de un derecho fundamental, cual es la libertad, que es en definitiva en lo que consiste la prisión provisional, debe de cumplirse una serie de requisitos, cuáles son, pues el riesgo de fuga, la posibilidad de que desaparezcan pruebas necesarias para el enjuiciamiento del objeto de la litis, del procedimiento, y otras que lo cierto es que en este caso no existen. Por lo tanto, desde un punto de vista meramente técnico, yo entiendo que efectivamente hay una base, un fundamento jurídico para haber actuado así. No sería sincera si no dijese que más que sorprenderme la decisión, lo que no deja de chocarme es la contradicción respecto de esta medida adoptada con respecto a Urdangarín y a su socio, Con otros que, por el mismo tipo de delitos y en las mismas condiciones, es decir, sentencia recurrible, no firme, medida provisional, cuál es la prisión, se han adoptado el ingreso inmediato en prisión, cuál es el caso de los la del caso, efectivamente, de la Gürtel. Y creo que este tipo de cosas, aunque es verdad que hay un tribunal superior, que es el Tribunal Supremo, que es el que da, por decirlo de alguna manera, el que hace el que unifica toda la jurisprudencia y que no es necesario que todas las audiencias actúen igual con respecto a los mismos casos, porque para eso están los tribunales superiores, sí que es verdad que este tipo de contradicciones, este tipo de resoluciones tan mediáticas y a la vez tan contradictorias entre sí, perjudican, a mi humilde entender, la apariencia de cara a la ciudadanía, de cara al público, y restan credibilidad de cara a la justicia, de la que luego oímos reiteradamente valoraciones tan negativas por parte de la gente de a pie, de la gente de la calle, porque difícilmente les resulta entendible. A ver, que opinións hai, si coincidides por aquí, Ana, por exemplo? Eu coincido no que decía, porque ante unha situación semellante non se pode dar unha situación e a contraria, que no caso da Gürtel suceda o que acaba de contar e no de Urdangarín se a comparecer o día 1 de cada mes en Suiza e cunha pena a de Torres que é superior á súa incluso, e esa diferenciación creo que é moi mal entendida e que a sociedade non a comprendeu. Pasa que eu creo que na Gürtel, eu creo que os xuíces entenderon que había posibilidade de risco de fuga, non? Sí. E neste caso, pois, bueno, non quero facer de defensor de ninguén, pero no caso do Urdangarín, pois incluso decían, bueno, pero é que si hai unhos policías que o están protexendo, ao mismo tempo tamén o poden estar vixilando, non? A mí me parece, con todos los respetos, que unas personas, la Gürtel no tuvo precisamente una rápida instrucción, ni tampoco el juicio se desarrolló en una mañana, y que a estas alturas justifiques la prisión provisional en un riesgo de fuga, me parece verdaderamente endeble. Claro que, a ver, eu penso Porque arraigo familiar hai igual. Hai igual de arraigo familiar, hai igual, o sea, bueno, estamos igual, hablando igual, non sei, estar vinculado á monarquía. Claro, que un pouco o problema é precisamente ese, non? Que se visualicen dúas varas de medir. E eu penso que nese sentido é un pouco a gravidade do caso e que pode de algunha maneira fomentar esa desafección, non? Que a xente entenda que a xustiza non serve, non? Porque tamén hai un relato Peter Pan de que Urdangarín, tamén Bárcenas, non? Figuras, bueno, pois unha especie de xenios do crime que eles sós montaron unha estructura sin valerse de absolutamente ningún dos seus contactos, non? E a min ese é un relato que me parece iso, un relato que é falsario, non? Porque tamén detrás dos cartos que se levou o Urdangarín, pois había administracións públicas que efectivamente tamén os seus responsables se sentaron no banco dos acusados, que foron os que puxeron os cartos públicos, non? Porque senón el non tería acceso a eles, non? Que é a segunda parte, digamos, deste entramado, non? E despois eu penso que tamén o feito de que estivera Manos Limpias no proceso tamén o desacredita, non? Un pouco que eles foran a acusación de parte. Sí que é certo que Manos Limpias tivo moitos aplausos cando se metían con outra xente, non? A min nunca me pareceu unha organización seria, de feito, bueno, hai vinculacións moi claras con xente que vén da extrema dereita, de Fuerza Nueva, e o que non sabíamos era a parte de sindicato do crime, non? De presuntamente, bueno, pois estar intentando extorsionar a xente. Entón penso que o elemento Manos Limpias tamén fai que de algunha maneira o caso Urdangarín se desdebuxe, non? Pero a mesma xente que pon isto enriba da mesa aplaudía cando Manos Limpias, bueno, pois atacaba a outras persoas e o sentaba no banquillo dos acusados. Pero yo creo que ese análisis que tú haces, perdona, muy brevemente, con respecto a Manos Limpias, que efectivamente no cabe duda que tuvo mucho que ver en su credibilidad, en la credibilidad de su alegato, la propia situación de ellos, ¿no? Y la detención de su, no sé cómo se llamaba el cargo, si gerente, presidente, lo que fuese, por posibles delitos de coacción, etcétera. Pero no olvidemos que hacía una acusación particular respecto de la infanta Cristina, que ya fue absuelta. Entonces yo creo que ese análisis que tú haces sería en todo caso aplicable al hecho de que finalmente hubiera sido absuelta la infanta Cristina, dado que la única parte que mantenía la acusación era Manos Limpias. Pero es que Urdangarín había una petición del fiscal de 16 años que se han reducido a 6 y que en la vistilla no se adopta ningún tipo de medida, que repito, Yo no tengo nada que decir desde un punto de vista técnico porque es verdad que no se dan los requisitos ni las circunstancias, pero no es coherente con que hace, creo que 2 semanas, porque es que ha sido muy reciente, se haya adoptado exactamente la postura contraria con respecto a los afectados de la Gürtel. A ver, que falta Jano por dar a súa opinión. Despois do que acabades de dicir, vamos, estou totalmente de acordo con todo o que dixechedes, incluso coa túa matización que efectivamente posiblemente aí hai incluso risco de fuga e incluso de destrucción de probas podería haber no caso dos da Gürtel. Bueno, en calquera caso, coincido co que dixéchedes, eu creo que ao final todo isto se resume naquela película de Berlanga, todos a la cárcel, e acabamos solucionando o problema. Bueno, pois vamos a rematar con esto. Non todos á cárcel, que eso creo que a ninguén lle gusta que ninguén vaya á prisión, non? Pero bueno, quen non merece sí que vaya, non? Moitas gracias aos catro contertulios que estuveron hoxe aquí con nós, Pepe, María, Ana e Jano, e a todos vostedes por seguir un día máis connosco. Joder.